estamos obligados a manter e a recuperar o que nos herdaron os nosos antepasados e, sobre todo, estamos obrigados a herdarlle aos nosos fillos e nosas fillas, aos nosos netos e as nosas netas, este patrimonio que non é noso de paso porque temos esa obriga, cederllo ás xeracións futuras.